Co Comité de Empresa seguindo a sesión dende o propio Parlamento galego, o BNG levou á Cámara a situación de Tennessee. Os nacionalistas defenderon a viabilidade da conserveira Meca, urxindo o goberno galego a que interveña no conflito canto antes. Monse Prado lembrou que a empresa leva 5 meses en concurso de acredores. O Concello de Ogrove e a comarca do Salnés non poden permitirse o peche de Tennessee, a perda de tecido industrial e demais postos de traballo. A situación de incerteza das traballadoras desta conserveira é total. Están loitando polos seus postos de traballo, polo seu presente, mais tamén polo futuro, pola permanencia da actividade industrial que garanta traballo a outras xeracións, que garanta traballo digno na terra tamén para o futuro. E transcorren os meses e non ven solucións. A conselleira do Mar pola súa banda indicou que a Xunta está a traballar na busca dun socio que permita salvar Tennessee. Estamos traballando na búsqueda dun socio industrial e que somos perfectamente conscientes de que con dificultades vamos a conseguir salvar a fábrica de Tennessee Prevoté. Esta mesma semana, o lunes, tuvo lugar un novo encontro co Comité de Empresa no que referendamos esas accións e a intención de seguir nesta liña. Rosa Quintana asegurou que a máxima prioridade do goberno galego é que se manteña a actividade industrial e os postos de traballo. Por iso dixo, dende o primeiro momento estiveron en contacto co Comité de Empresa, propietarios e posibles socios investidores. Xa son varias as ocasións nas que tanto a directora de Pesca como o director xeral do IVAPE se teñen reunido co Comité de Empresa, reunións onde se pode observar que a posición a favor do mantemento do emprego e da actividade é común tanto para os traballadores como para a propia Xunta. No mesmo senso, tanto o vicepresidente segundo e o conselleiro de Economía, Empresa e Innovación como eu mesma temos realizado contactos na busca dese socio industrial e estamos a traballar para reconducir a situación co obxectivo de manter a produción de Tennessee Prevoté e o maior número de empregos posibles. Quintana aproveitou tamén para poñer en valor as instalacións da conserveira, as súas marcas e o seu persoal, o que garantiría a viabilidade da empresa de atopar o socio industrial que polo de agora aínda non apareceu.